Hola, moi boas. Eu son Laura, esta é a miña compañeira Jéssica. E hoxe temos con nós a Bruno e Julen, que son dous rapaces que practican a loita de brazos. Vamos a facer unhas preguntas para saber un pouco máis deles. Como empezaches des a practicar a loita de brazos? Eu empecé porque meu pai tamén o practica e díxome se quería practicar eu tamén. Empecé e agora vou mellorando cada vez máis. Eu empecé porque el díxome hace un día el don. ¿Canto aproximadamente entrenades? Entrenamos dúas horas á semana. E despois o fin de semana, ou os domingos ou os sábados, vamos a entrenar todo o club xunto, á plaza ou a onde sexa. E ti igual, Julio? Eu non, eu entreno dous días á semana. ¿Cantos logros conseguíxedes? Eu conseguí no campeonato de España, quedei segundo, perdendo na final cun chaval que levaba moita práctica. Eu iba sin entrenar nada, pero no siguiente campeonato, que era a Copa de España, quedei primeiro porque xa iba entrenado, e costoume menos. Eu ainda non conseguí ningún porque empecé fai pouco. Credes que a loita de brazos ten algunha técnica especial que nos poidades enseñar? Ten dúas técnicas principales. O poñer o codo contra a barriga, contra as costelas e non mover o brazo. E pois dúas técnicas, unha de ataque e unha de defensa. A de defensa é o do codo. E pois o de ataque, apretar os dedos contra a man do rival. Eso é o principal. E pois xa estará ou mover así o brazo ou mover así o brazo. Eso depende, tirar adentro ou afora. Pero xa hai que saber máis, primeiro o do codo. E para que nos enteramos mellor entre os dous, podemos facer unha como un pequeno combate entre os dous. O principal é poñer o codo así, así contra as costelas. E o primeiro sería agarrar os dedos moi fuertes e tirar así, pero sempre co codo así. Ou senón da outra técnica, tirar así, e sempre cos dedos moi fortes e co codo nas costelas. E despois, de contraataque, sería virar moi forte así. E baixar así, pero sempre o codo nas costelas. E como tomaron vosos pais cando lle dixestes que queríades saber un pouco máis disto e facer, bueno, practicar a loita de brazos? Meu pai, como xa practica, meu pai non me dixo nada. Dixome que si quería seguir ganando, que el me deixaba. E miña mãe, pois, alegrouse moito porque me dixo vales pa eso, e miña mãe dixo me alegrouse moito. E ti? Eu, pois, meus pais alegrouse moito de que fora a loita de brazos, porque eles tamén me gustan. Esta entrevista é como moitas das que se fan para reivindicar 8 de marzo, que é o Día da Muller. Vai unha pregunta relacionada con eso. Vosotros que opinades de que a muller practique un pouco a loita de brazos? Creedes que é un deporte máis para home ou para mulleres? Apoiades que as mulleres faigan, bueno, practiquen a loita de brazos como cualquier home? Eu no meu caso, a mí gustame que as mulleres practiquen a loita de brazos. Non hai moitas porque hai que ter moito músculo, moita forza, pero bueno, ainda así podese practicar. Nos campeonatos solo haber sobre 15-20 mulleres, ainda que eu, a mí gustame que vayan mulleres, porque, por ejemplo, na Copa de España, a mí tocoume contra unha muller. Pois bueno, costoume moito ganarlle, e feliciteina. Para mí, as mulleres é un deporte como outro calquera, para mulleres e para homens. E ti, Julen, eu opino como a él, as mulleres poden facer loita de brazos como os homens. Que crees que é máis técnico ou forza para... Máis técnica, ainda que a forza é imprescindible, porque se non tens a forza para as técnicas, non... E ti opinas o mismo que un pouco de todo, pero sí. Máis técnica que máis técnica. Vale, moi ben. Moitísimas gracias, Julen e Bruno, por estar aquí a contarnos un pouco máis disto e meternos un pouco neste mundo. Espero vermos pronto e, bueno, que sigáis ganando, como sempre. Avanzando un pouco máis na nosa trayectoria na literatura.